Bueno, pois estamos de novo con todos vostedes. Damos a boa noite e benvida a Francisco Martínez, presidente da Asociación de Empresarios da Ribeira. Benvido, como estamos? Moitas gracias, boas noites, gracias por invitarnos. Bueno, estamos desde campaña, non? A campaña da NAI que empeza mañán. Efectivamente, mañán miércoles. Presentámonos, iniciamos a mañán hasta o día 4. Bueno, defina un pouquiño a Asociación de Comerciantes, a Asociación de Empresarios de Ribeira, dende o punto de vista para a xente de Marín, para a xente de Pontevedra ou para os veciños de Caldas que ao mellor non coñecen e non teñen os datos. Cantos asociados son, canto tempo leva? Vostede leva seis aniños, non? Como presidente desde o 19, non? Sí, efectivamente, a directiva, mas como, bueno, que estou eu de presidente, si levamos 6 anos, o que é certo tamén que, bueno, a Asociación de Empresarios abarca moitos sectores, no cual, bueno, desde que nós asumimos un pouquiño a responsabilidade de levar e presidir a asociación, pois sempre lle quisemos dar cobertura a todo, tanto a todos os sectores automobilísticos, aos sectores do mar, a sectores de automoción neste sentido, e, bueno, en eso fomos iniciando campañas un pouquiño especializadas para cada sectores. Pero aí está tamén o pequeno comercio, está dentro e as feiras de Viamare, e todo eso, non? É dicir, que cantos asociados pode ter ahora mismo? A ver, a asociación está entre os 240, 260 asociados. É certo que, bueno, que si o máis principal é o sector do comercio, non? O noso objetivo principal é dinamizar tamén un pouquiño todo o comercio. En ese sentido, pois temos ao largo de todo o ano incrementamos moitísimas campañas, estamos sempre intentando ter unha campaña cada mes. O máis fuerte da asociación é o Viamare, que é onde todo o comercio en agosto, pois, bueno, sacan os mellores produtos que teñen, entonces aí aproveitase, digamos, facer as carpas no malecón, pois, bueno, aí temos unha gran demanda de afluencia de xente de que ten moito éxito para a asociación, e, bueno, a nivel Barbanza é unha das poucas que se está mantendo, digamos, esa feria, non? Esa feira. E cales son as debilidades e as fortalezas as debilidades que ten o pequeno comercio e as fortalezas ou as axudas que se lle poden prestar con servicios, con formación, con asesoramento, con información dende unha asociación profesional? Bueno, pois nós desde a asociación o que lle trasladamos un poquinho a todo o comercio, a todo autónomos, pois digamos é unha pouca das líneas de axudas que se poden sacar a través da Xunta. Nós desde intentamos tamén darlle cursos de escaparatismo, de redes sociales. Ao final o que sempre estamos buscando é que o pequeno comercio, a través da asociación, teña, digamos, pois un soporte que lle poda axudar nas necesidades que máis teñan, non? No sentido, despois, buscamos tamén alternativas para ubicacións de aparcamiento, buscamos sempre incomodidades nas calles, que, digamos, demandas que eles besan no que é, digamos, do seu establecimiento para que, digamos, desa asociación se lle traslade e se lle susane, pois, digamos, esas pequenas demandas que eles teñen. Claro. E como están, por exemplo, o tema de zonas de parking ou plazas de parking, que axudas lle prestan a través do comercio con vales ou con descontos de 1 hora ou de 2 horas para poder facer compras? E isto, porque isto ten certa importancia a hora de atender ou de acudir ao pequeno comercio, non? Polo veciñanza. Sí, a ver, efectivamente, Ribeira sempre foi a cidade un pouquiño que demandaba aparcamiento. Agora, bueno, pois nós creemos que eso témolo un pouquiño xa susanado. En tema de parking, hai 2 parkings que son bastante amplios, o do Centenario que ten casi 400 plazas, no que estamos nosotros tamén implicados aí, igual que no da Plaza de España, que, bueno, ese ten menos plazas porque, bueno, un pouquiño xa que xa estuvo, digamos, en alquileres para as persoas que non tiñan, digamos, onde guardar o seu coche. Pero, bueno, nós desde a asociación trasladamos aos comercios, a todos os socios, tickets de media hora que lle poden ofrecer aos seus clientes nas compras. Entonces, ao final, calquer cliente que veña a Ribeira que faga 3 compras, pois casi pode ter 1 hora e media gratuita, tanto no parque do Centenario como na Plaza de España. Nós creemos que en ese sentido temos coberto, que si sempre lle trasladamos tanto a todos os socios, sea de comercio, de restauración, que si, que entreguen eses tickets que son moi beneficiosos para os clientes, e aparte son tickets que van a durar todo o ano, non son tickets de caducidade. Entonces, o tema do aparcamiento, sabemos que ahora tamén está bastante complejo moverse por Ribeira, pero, bueno, o ideal é leválo a un parking e nós aí en ese sentido témolo coberto. E dende o punto de vista do turista,
estamos ás portas de, bueno, non sei como foi a Semana Santa. Bueno, a semana pasada penso que máis ou menos tuvemos todos iguales. Pero en Ribeira non choveu. Non, pouco. Que mal caeu a semana, non? O sea, porque as borrascas, a semana anterior á Semana Santa, fabulosa. A semana posterior tamén. Sí, pero bueno, eu penso que son nosos autónomos temos asumido eso que non podemos contar. A semana non foi como tiñamos previsto que fora a nivel de visitantes, pero bueno, ao final... E dos veciños, porque dos veciños igual que tampouco meteronse na casa. E bueno, en tema turístico, nós o que temos ben claro que desde a asociación sabemos que os meses de julio e agosto son moi fuertes aquí en Ribeira, pero nós o que queremos é seguir traballando de enero e diciembre, vivir ca xente de Ribeira dos alrededores e, bueno, e aproveitar, digamos, pois julio e agosto ao fondo, pero nós o que máis presentamos e queremos é que todo o ano teñamos actividade, que eso penso que é o principal para Ribeira. Sabemos que Ribeira é a zona que pode ser referente turística, pero a nivel de comercio, pois a nivel de industria, pois queremos que sea todo o ano, claro está. Claro, e capacidade hoteleira como vai? A ver, capacidade hoteleira Ribeira penso que non está indo ao 100% de ter unha capacidade para absorber a moitísimos turistas en ese sentido, non? Por exemplo, ten hoteles de casi 15-20 anos. Un hotel tería que crecer, pero bueno, esas son cousas que eu penso que se terían que vir xa estudiadas desde atrás para que fora un pouquiño tanto a zona de Coroso, un pouquiño con máis hoteles, aí podíase facer moitísimas cousas en ese sentido, pero de momento, pois é o que temos que seguir traballando con eso. Como se porta? Como responde o Concello e dende o punto de vista de facilitar os trámites, as plazas, a ordenación, policía local, axudas, información, etc. E xa non me refiero digamos que aos actuales, como, senón, incluso a Manolo Ruiz, que pasaba anos. Se as administracións locais se esforzan ou van a ralentí en axudar? En axudar, digamos, a nosa asociación. En general, e o comercio. Bueno, ao final, axudando a asociación, axuda ao comercio, hostelería e restauración, non? A ver, nós en ese sentido, nós co anterior alcalde, pois nós tiñamos bastante afín, foi cando nos iniciamos as actividades dos coches eléctricos, iniciamos as actividades de Gastromar. Manolo, o ex-alcalde, pois si, aí nos axudou, aí nos aportou, digamos, unhas subvencións para poder levarnos a cabo eso. O concejal tamén de comercio era completamente distinto ao que está no actual Concello ahora. A ver, Ramón Doval con nós, ca asociación, pois sempre foi as mans abertas, estaba aí para todo o apoio en todos os sentidos. No actual, pois, bueno, a mellor a concelleira pois dedícalle a outras actividades que ela cree máis relevantes para o seu acometido que ten, non? En ese sentido, pois, bueno, eu que estamos un pouquiño non vamos codo con codo en ese sentido co tema que a concelleira de comercio. Despois, a nivel alcalde, tenente alcalde, terceiro tenente alcalde, pois, ao final, hai que facer como un encaje de bolillos para poder intentar sacar as cousas para diante. A nós non é un pouquiño máis complejo, tamén nos tuvamos que adaptar, porque ao final son tres mandos que tens que dialogar con tres, pero bueno, que nós si temos claro que nós seguimos igual cos objetivos que tiñamos cando estaba Manolo, igual a nova corporación Sabio, que os nosos objetivos son o polígono, circunvalación, residencia tamén que nos gusta, o centro social, o centro de salud, e son actividades que queremos levar a cabo e que se fagan. É certo que, a ver, nós ao fin e ao cabo, polo que lle dedicamos, entonces nós tamén lle metemos un pouquiño de presión, entre comillas, porque claro, nos gusta que Ribeira avance, que isto nós temos que ir para adiante. En ese sentido, a variante para nós é moi principal, xa tiña que estar, levamos casi desde 2003 pendientes de sacar esa... Sí, entonces, bueno, no seu día lle trasladamos tamén ao Concello, porque había aí un pouquiño dunha demanda dunha asociación de que tiña afectada ca variante, pero bueno, tamén lle trasladamos ao Concello que esa afectación, se non a teñen estes veciños, iban a ter outros veciños. Nós solicitamos a Diputación un informe da carretera que eles, digamos, que de Saraso a Vilar, donde si a Diputación tería previsto facer algunha actuación, tanto a nivel de anchear ou de que fora mellor transitable ou incluso variante, pero a Diputación trasladounos un informe no que non iba a facer ninguna actuación aí.
Entón, nós ese informe tamén o trasladamos ao Concello, claro está. Entonces, nós desde aí, desde a asociación, nós tamén nos movemos porque queremos ir en conjunto para que Ribeira crezca e se desarrolle, non? Despois a nós tamén nos sorprendeu, penso que foi en outubro, unha reunión que tuvéramos co terceiro tenente alcalde de Ribeira, do actual, do cual xa nos trasladaba co informe da variante que xa estaba o Concello xa estaba informado, que era desfavorable, pero bueno, nós tamén tuvamos esa toma de contacto con el. Nós a día de hoxe estamos ás pensas tamén de que o alcalde nos traslade un informe, porque ao final tampouco non sabemos realmente si iso é viable, se non é viable, e despois tamén o que si pensamos é que se é viable un novo estudio, quen vai financiar un novo estudio, porque po estudio que xa está, había uns cartos en inversión, e máis, nós ao final, porque, a ver, de todas as reunións que tuvemos que a Conselleira de Infraestructuras, nós fomos en outubro, nós lle propuséramos tamén que fora a variante para adiante, pero, bueno, que tamén nos trasladaba a Conselleira cos seus motivos que, claro, tiña que ter o visto bueno do Concello. Entonces, se había o visto bueno do Concello en outubro, pois, bueno, pois a Xunta tería a disposición de meter unha incrementación de 7 millóns de euros para levar a cabo esa variante, pero, bueno, nós pedimos ao Concello que se dera ese paso, que dera, digamos, o visto bueno de poder facer adiante a variante, pero, bueno, non logramos, foi un pouquinho esa incertidumbre que hubo en setembro, e ao final, pois, témolo paralizado. Entonces, en ese sentido, estamos ás pensas e a ver que vamos poder seguir facendo. É certo que desde diciembre, que estamos ás pensas de que nos facilite o informe, pois tampouco a día de hoxe non sabemos o que, nin ese estudio, nin nada. Entonces, eu penso que é unha posición que a veces hai que tomar decisións que gusten ou non, pero que sean digamos, claras e que sean efectivas para unha cidade. A veces sabemos que temos que crecer e sabemos que iso é moi importante. Sí, pero a parte privada e a parte emprendedora e o empresario ou comerciante non pode estar sin saber cal vai ser o futuro. Efectivamente, agora estáse remodelando e as cousas se poñen duras. A Plaza do Centenario, que se vai facer semipeatonal, e a calle Miguel Rodríguez Bautista é unha zona moi transitable de coches, e sabemos o que nos pasa no verano, entonces a veces nós así nas reunións entre os da directiva e algúns socios máis, pois din, a ver, se ao final teñen unha infraestructura que lle pagan porque non lle das para adiante algo que é vital para Ribeira. Pero, bueno, eu penso que pouquinho a pouco habemos de ir limando as perezas, e eu penso que ao final tamén se han de dar de conte e han de darlle para diante. O outro gran tema que vostede acaba de poñer encima da mesa é o polígono industrial, non? Comentábamos antes de empezar a entrevista en menos dun minuto de que isto xa leva, primeiro era ampliación, despois polígono novo, industrial. Cal é a demanda, cal é a situación, en que momento estamos ahora mismo e que lle pode contar aos veciños da Ribeira? A ver, no que a día de hoxe estamos pendentes é de que o Concello adquira 2 parcelas que son afectadas polo Concello de Puebla para poder licitalo. Pero, bueno, eso digamos que está a día de hoxe así porque esa parte xa podía estar feita a mellor xa en enero, febrero, porque ao final estamos falando do ano pasado, de abril do ano pasado, cando nós nos enteramos de que había unhas parcelas afectadas para poder licitar o polígono, que comprar esas parcelas e registralos e telos ao Concello para poder despois licitar. E nós en abril do ano pasado, pois si, nos pusemos nós en contacto cos dueños desas parcelas. E, bueno, levounos casi todo o ano entre parte do Concello, parte nosa, parte dos afectados, e ao final en diciembre pois entregamos toda esa unha documentación para que o Concello, pois digamos, ya comprar esas parcelas. A ver, nós sabemos que o Concello quer, pero tamén o que temos que ter é o que é prioritario. Para nós, o polígono é prioritario, xa desde que o antecesor estuvo, Antonio Miranda, que tamén xa estuvo desde o 2014, se non me equivoco, que foi cando se iniciou este polígono, e nós estamos, digamos, con 6 anos. Eu penso que tamén un polígono industrial ten que estar xa feito, non debería de tardar tanto. E para Ribeira é necesario, xa era necesario antes, pero é moi primordial para agora. E aparte que o polígono, como tamén ten que saber Ribeira, que o polígono non é que sea necesario só para o empresario, o polígono é necesario para todo Ribeira, porque digamos que Ribeira necesita que haxa industria, Ribeira necesita que haxa un polígono para que Ribeira siga crecendo. Está claro que nós levamos anos que en empresas se nos marcharon, e agora pois eu penso que é a nosa oportunidade, e nós o que queríamos é que o Concello se implicara
en vez, se é ao 100, pois ao 200%. E nós estamos aí, que nós en ese sentido non temos ningún problema en apoialos. Nós sabemos que estuveran cunha reunión casea hai un ano, no que a SEA, claro, lle trasladaron se podía levar a cabo o proxecto, que a nós tampouco non nos invitaron, que, bueno, foi unha reunión deles, que despois a nós nos lo trasladaron o teniente alcalde un pouquiño no que había pasado en esa reunión, non? E que, bueno, a SEA lle decideu que non o vía viable para poder levar a cabo ese polígono. Entón, bueno, nós tamén tuvemos conversacións tanto a nivel de Consellería ca Consellería de Industria, e tamén co presidente da Xunta de Galicia, o ano pasado, pois, xusto na festa do Percebe en Aguiño, pois, el veu ali tamén que estuvo invitado, pois, ali tamén conversacións con eles, nós lle trasladamos o problema do polígono, e, bueno, para que tamén botáranos un pouquiño unha man, porque o polígono é un pouquiño, estamos falando de casi 12.400.000 que vale licitar o polígono, entonces, bueno, metros son 165.000 metros. Entonces, a verdad que, bueno, para que o metro, pois, digamos, o empresario, pois, en vez de salir sobre 80 euros, non salir a 60 euros, pois, eu lle había trasladado ao presidente se nos podía axudar. O presidente comprometeuse tamén con nós, pois, en facer unha aportación de 2,5 millóns para que pudera baixar, digamos, o precio do metro cuadrado. Nós, en tema do polígono, témolo todo, está parcelado, témolo todo xa con cas parcelas, temos 108.000 metros non solicitados por parte da asociación. E a verdad que tamén sabemos que é unha obra que ahora nós tiñamos previsto que se licitara en maio. Eu penso que se pon toda por parte do Concello que eso se pode levar a cabo, e, bueno, as administracións, a parte da Xunta de Galicia, como xa falamos hai un mes que tuvemos unha reunión ca Conselleira de Industria, pois tamén se lle brindou ao Concello, pois si, a través de convenios, pois si, de poder apoiar o polígono. En ese sentido, nós sabemos que xa é unha obra municipal, nós sabemos que xa é un compromiso municipal, pero, bueno, nós o que sí sabemos é que temos que facer sí ou sí. E hai fechas? Nada. Hai fechas. Eu podría dar das fechas da que nós podemos facer e movernos. Nós sabemos que para o Concello a mellor é difícil. Pero ahora, digamos que todo depende do Concello. Todo depende do Concello. Nós xa non podemos facer máis nada, únicamente que alguén nos dera aí un cheque en blanco para poder levar a cabo, pero a verdad que eu penso que ahora xa é unha necesidade xa un pouquiño seria, temos moita demanda de empresas e temos que sacar. E digamos que no Concello, nas últimas reunións, nas sensacións, hai presa ou lentitude? A ver, eu a mellor tampouco non entendo, porque claro, eu son autónomo e levo un pouco negocios autónomos, eu non entendo se o nivel de administración pública, a nivel de políticos como é tanto alcalde e tinentes alcaldes, ao mellor o sistema de leválo é como eles o levan, pero eu penso que é lento, pero, bueno, a mellor é así a función de que ten que ser así. Eu eso non o vou dicir que o queiran facer ni máis rápido ou máis lento, pero, bueno, desde o punto de vista, eu penso que deberíamos de agilizalo máis. Se é unha prioridade, pois, oye, eu penso que tiñanos que ir xa prioritario a arrancalo. Despois xa as outras cousas, pois xa se irán facendo, pero penso que para Ribeira é un objetivo que teñen que levar a cabo e tense que sacar. Para os pequenos e para os grandes. Para todo. Para todo. Sabemos que a riqueza genera riqueza. Ribeira, se ten un suelo industrial, vai vir xente a traballar, vai vir xente que vai a hospedarse en Ribeira, vivir en Ribeira, gastar en Ribeira. Ao final, un poquinho objetivo ese. E ademais, nós temos tamén xa desde tamén 2022 co presidente da Diputación, que a carretera do polígono está afectada, pertenece á Diputación, temos xa con el cerrado un compromiso de que nos vai a habilitar esa carretera, facer desdoblamiento dos carriles de subida onde baixada para o polígono, pero ten que estar licitado. Entón, nós os compromisos que témolos todos cando se licite. Entón, de que se licite, pois nós vamos a seguir pois tocando os compromisos que tiñanos firmados en palabra para poder leválo a cabo. Como están os ánimos dos empresarios? A ver, os ánimos están que a verdad que eu non entendo porque as administracións teñen que ir tan lentas e depende do Concello, da Xunta de Galicia e da Diputación, iso que comentábamos antes, que desde o 2014 que se presenta un desarrollo dun polígono que xa casi está todo ocupado, non temos que estar dar largas, eu penso que se debía de meter a implicación e facer o polígono, porque ao final iso é unha actividade que ao final o empresario
vai non comprar, porque o metro tampouco o Concello non lle vai regalar ao empresario o metro cuadrado, porque o empresario ten que comprar ese metro, o sea que o Concello ten que licitar, pero con retorno, non é que eso sea unha venta en firme. Entonces, en ese sentido, non entendemos porque as administracións non poden agilizar un pouquiño eses temas. Están hipotecando o futuro, non? Efectivamente. A ver, nós, en ese sentido, pois, é o que levamos trasladando todas as reunións, tanto a nivel de Xunta de Galicia, a nivel de Diputación, a nivel de Concello, e a veces, claro, tamén nos frustrámonos porque vemos que a veces as cousas non van tamén un pouquiño sinceramente por deixadez. Entonces, bueno, o que si nós tampouco vamos a deixar de sacar o proxecto. O proxecto ou ten que licitarse ou ten que decir que non se vai facer, pero en este ano ten que ser unha cousa ou a outra. Bueno, e no resto, eventos, limpieza de praias, seguridade, policía local, servicios de ou postan eventos que favorezcan que vayamos todos a Ribeira ou isto. Como está esa, digamos que esa axuda indirecta, pero que axuda? A ver, nós desde o que pasa que, bueno, nós como dicía desde un principio, nós os que formamos a directiva, xunto cas técnicas da asociación, pois, bueno, desde que iniciamos no 2019, pois, quixamos ter actividades, quixamos que Ribeira fora un referente, pois, en moitísimos sectores, quixamos apoiar a todos que representábamos. Eu preguntaba polos que organiza o Concello e vostede me fala dos seus e perfecto. Perfecto. Entonces, empezamos, sí, porque ademais nos quedan 3, 4 ou 5 minutos máximo. Fáleme dos eventos para que nos queden xa na memoria da audiencia, dos eventos ou das feiras que vai haber este ano. Pois nas que nós vamos a presentar e que nós nos implicamos ao 100%, pois vamos a ter a primeira que é agora no mes de xullo, que é o día 21, que é a Feria do Coche Eléctrico e Híbrido, que a nivel comarcal e a nivel casi de Galicia é unha das primeiras que se levou a cabo, no cual tamén temos o apoio da Xunta de Galicia, temos tamén a Diputación que tamén lle gusta e igual ao Concello. Indirectamente, máis ou menos, pois si, gustalle e implícanse na teórica e na práctica, tamén algo nos axudan. Despois desa vamos a ter a do Viamare, que é de agosto tamén, que é a Feira de Oportunidades, que iso tamén invito a todo parte de Ribeira, parte do Concello limítrofes, parte de aquí tamén da zona saldesa, que nos visiten e que compren, aí que ao final aí cómprase por vista, non por precio, non por necesidade. E despois estamos traballando na de Gastromar, que para nós tamén foi unha feria que nos costou moitísimo arrancala, unha feria que, como dicíanos nós, este tipo de ferias, cando non se dispón de soporte económico, cando non tes unha subvención amplia, e non che permiten ocupar espacios, licencias. Efectivamente, entonces ao ir sempre, a ver, nos costounos moitísimo arrancar porque é o que falamos, non tiñanos financiación para arrancar o primeiro ano, porque é como dicían, se hai presupuesto para este tipo de actividades, non vamos a facer nós. Xa outros se encarguen de facela, pero o máis, como dicimos nós, o máis valiente, o que máis traballoso dá é facela desde a cero, arrancar as cousas desde a cero. Igual que tamén a actividade da pista de hielo que nós quixemos iniciar o ano pasado, que ao final quedámonos solos, que en ese sentido é donde, sí, eu tamén lle quero trasladar públicamente a Amparo, a concelleira de Comercio da Pobra, que ao final tamén tuve un pouco máis de relación con ela, que se implicou máis neste proxecto que é o propio Ribeira. Entón, en ese sentido, son que desde a asociación son proxectos que nós queremos levar a cabo, nós queremos que Ribeira se posicione como ciudad e que Ribeira atraia a xente a Ribeira. Sabemos que as campañas que levamos a cabo, sabemos as actividades como de Gastromar, que ano tras ano, este ano se será a cuarta edición, ano tras ano estás ampliando a nivel de volumen de xente, e ao final o que nós queremos é promocionar tamén o produto de Ribeira, o descarte, que é o que se suele chamar, que a xente disfrute, que pase un rato agradable. Vamos en un tipo de actividade que queremos que a xente que vaya a desgustar dos produtos que non vaya con prisas para coller e acabar a marchar, senón que se sente, que se relaje, que disguste. Ese é un pouquiño o objetivo do que estamos levando a cabo ese proxecto. Sempre foi a Capitán Barbanza. E te quedas seguindo sempre. Entón, aí é o que viñamos trasladando, pero bueno, nós ao final, pois, o que dependemos moito de... E colaboración con todos, hasta coa Praza Abastos, non? Efectivamente, ahora tamén... Ahora, sí, pois mira, ainda hai 15 días integras a Plaza de Abastos con nós, ca asociación. Eu tamén para nós vexo que foi unha decisión acertada. A presidenta tamén eu a conozco, é unha persona que tamén quere traballar, e a nós o que queremos é que a xente sume, que reste non nos fai falta.
E posiblemente pois, tamén pode ir anunciando que vamos a ter outra incorporación máis, que, bueno, para semana así posiblemente o presentarei. E a verdade que para nós iso é unha satisfacción porque estamos encaminhando ao final o objetivo que queremos todos, que Ribeira crezca e xuntos avanzamos. É máis forza. É máis forza. E fai falta, porque os tempos son duros. Son moi duros. Para o sector comercial e privada, os tempos son duros. E, lóxicamente, cantas menos paus na roda, mellor, non? Mellor. A verdade que, bueno, sí, eso é certo, pero sempre hai alguén que ten un pau aí escondido que non se lleve, pero o bo é seguir tirando para adiante. Nós en ese objetivo témolo claro, eso é o compromiso que asumimos cando entramos aquí, eso é o que vamos a levar a cabo. Como se presenta o ano? Con estas informacións, bueno, pinta ben, non? O ano pinta ben, pero hai que seguir traballando e moito. Ben. Tengo un último minuto, porque chegamos ao final, aos 25 minutos de entrevista, tengo un último minuto para decir o que vostede queira o que eu non lle preguntín, señor Martínez. Bueno, a verdad, a min, agradezco esta entrevista, a verdad, pois, digamos que desde a asociación estánse levando a cabo moitísimas actividades, ao final o que é a asociación en sí, o único que quere é que todo o asociado e a parte que non é asociado, que se vexa que o único que se está traballando é polo ben de Ribeira, para que Ribeira crezca, para que Ribeira teña actividade, que Ribeira estea dinamizada, como digo eu, a asociación e a administración, tanto a nivel concello, o que se ten que implicar con nós para que a xente salga a Ribeira, non que a xente compre, que a xente salga á calle. Unha vez que a xente este pola calle, xa despois se decidirá se entrar nos comercios, na restauración ou nos bares. Pero un pouquiño que nós temos que intentar que a xente se encontre a gusto, que estea cómoda en Ribeira, iso é o principal objetivo noso da asociación. Pero a Ribeira é moi bonita. Eso estamos. Da teoría hai que pasalo á práctica. Bueno, un placer. Bueno, hai que ir máis a Ribeira, pero a Ribeira é preciosa e máis a xente fabulosa. Foi un placer contar con vostede nesta edición. Temos que recuperar máis frecuencia, porque tiñamos aí o tema un pouco esquecido, mea culpa, e así que moitos éxitos que serán vos para todos os veciños de Ribeira e para todo o resto de Galicia. Pois nada, moitas gracias a usted por invitarnos aquí a esta entrevista e agradecido cando queira que volvemos, sin problema ningún. Pois isto foi todo o que nos deu de sí esta edición de Falemos con Francisco Martínez, presidente dos empresarios da Asociación de Empresarios de Ribeira, con Sito Gómez, o alcalde de Moraña e flamante presidente da agrupación local do Partido Popular neste concello, e ca alcaldesa de Marín, con María Ramallo. A semana que ven, máis e mellor, se é posible. Moitísimas gracias por estar aí. Moi boa noite, saudos. Gracias a Dios.